Ben, agora imos dibuxar a recta de Euler, que é a recta pola que pasan tres dos 4 puntos dos que levamos falados. Todos menos o incentro, vale? O sea, o circuncentro, o ortocentro e o baricentro están alineados nunha recta que lle chamamos recta de Euler. Entón vamos a comprobalo. Para iso, bueno, quitamos outra vez tanto a cuadrícula como os eixes, dibuixamos o polígono. Entón, bueno, pois se vos parece ben, dibuixamos as mediatrices para atopar o circuncentro. Isto, bueno, marcaba os puntos medios dos lados, aquí, puntos medios de A e C, de C e B, de B e A. Entonces dibuixo por un lado as mediatrices, que serían as retas perpendiculares pasando polos puntos medios. Unha, dúas e tres. Ben, xa están as tres mediatrices que se cortan no circuncentro. Casi lle vou a poñer nomes, se vos parece ben. Colócome que se vexan as tres en negrita, vale? Circuncentro, propiedades, circuncentro. Moi ben. Despois, que máis? As tres medianas, por exemplo, vamos alá, simplemente recta que pasa por dous puntos, é a mediana, por A e por E, o sea, por un vértice e o punto medio do lado oposto, por B e por D, por C, vértice, e polo punto medio do lado oposto. Vale, entón este é o punto no que se cortan. Colócome aí no punto para marcar o punto no que están en negrita as tres medianas, vedes? Botón dereito, bueno, primeiro coloco o punto, botón dereito, propiedades, e as tres medianas sabedes que é o baricentro ou centro de gravidade, aquel no que dividía en 2/3 e 1/3, acordades vos do baricentro. Vale, bueno, pois a recta pola que están o circuncentro e o baricentro, nesa recta tamén está o ortocentro, ou punto medio das alturas. Mirade, por clarificar, pois vamos a pintar de diferentes cores. Por exemplo, as mediatrices, pois vamos a pintar dunha cor, dame igual de que cor, pois por exemplo de azul. As mediatrices son as azuis, vale? E que me pintou de azul tamén o triángulo. Desfacer, control Z. Vale, as mediatrices van ir de azul, o sea, esta mediatriz vai ir de azul, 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 moi ben. Entón as mediatrices que van de azul córtanse no circuncentro. Danme ganas de tamén o circuncentro poñelo azul, non? Que vos parece? Vale, e as medianas, pois eu que sei, vamos a poñer de outra cor, de vermello, por exemplo. Sitúome nunha mediana, vamos a poñer de vermello. Mira, xa teño aquí os cores que fun escollendo, entón para escoller sempre o mesmo xa collo aí. Esta, bueno, fixo o mesmo que antes, se non seleccionou só a mediana, seleccionou a mediana e todo o rectángulo, control, desfacer, vale. Na mediana, só a mediana, vamos a poñer vermella, e a outra mediana tamén a vamos poñer vermella, e a outra mediana tamén a vamos a poñer vermella, vale? Moi ben, entón baricentro en vermello.
Moi ben. Bueno, pues agora vamos co ortocentro. O ortocentro son as alturas. As alturas son perpendiculares pasando polo vértice do lado, ou sea, perpendiculares a un lado pasando polo vértice oposto. Vamos coller recta perpendicular a este lado, por exemplo, aí está, pasando polo vértice. Pumba, esta é unha altura. Xa llevo botón dereito, propiedades, e vamos a poñer, pois, por exemplo, verde, se vos parece ben. O mesmo, a seguinte altura, vértice, a ver, recta perpendicular, lado, pasando por vértice, bomba. Esta altura tamén verde, pechar. E por último, deste lado, pasando por este vértice, esta altura tamén verde, mesmo verde, pechar. Bueno, pois resulta que se cortan aquí neste que é o ortocentro. Marcamos o punto, cando se poñen os tres verdes en negrita, bumba, botón dereito, ortocentro. Bueno, verde, veña, tamén poñemos verde, e o nome ortocentro. Ortocentro, aí está. Moi ben, pois agora resulta que a cousa sorprendente e espectacular, increíble, que non sabíamos e que estamos descubrindo agora, é que circuncentro, baricentro e ortocentro están alineados nunha recta que se chama recta de Euler. Así que vamos a comprobalo, pois escollendo isto de recta pasando por dous puntos, pinto unha recta que pase polos dous puntos e verdes como tamén pasa polo terceiro. Por exemplo, recta polo ortocentro e o baricentro, e chanta tachán tamén pasa polo circuncentro. Ben, esta recta vámola escoller e vámola deixar, por exemplo, negra, pero máis gorda. Veña, pois, eu que sei, aí ben gorda, 6 de gordo, vale, porque é a recta de Euler. E vamos a poñer un letreiriño que diga recta de Euler. Botón dereito, propiedades, vamos a ver onde está o de poñer letreiro, en vez de nome, pois poñamos aí recta de Euler. Bueno, Euler será en mayúscula. Recta de Euler. Euler temos a foto del na clase porque é tamén o da función f de x. E vamos a pedir que nos ensine o nome, vale? Pechar aquí. Recta, solo puxo recta. Bueno, pues vamos a volver ali. Propiedades. Recta de Euler. E é que solo ten un nome, solo se pode poñer un nome. Vamos a ver, o nome, vale, de acordo, é recta. Pois entonces, como subtítulo, vamos a poñer recta de Euler. Recta de Euler. E entonces que amose non o nome, que amose o subtítulo, vale? Moi ben, agora xa está. Recta de Euler, moi ben. É a recta que une o ortocentro, o baricentro e o circuncentro. Ben, agora tamén podemos dibuixar os ángulos, que é o que fixemos en todos os anteriores dibuixos, sempre en sentido contrario ás agullas do reloxo. E agora podemos mover o triángulo, ir movendo os vértices e vendo como se comportan o circuncentro, o baricentro e o ortocentro e a recta, e ver que sempre están alineados. Entón, vedes, a recta sempre é unha recta, sempre están, e mirad, o circuncentro e o baricentro están todos centrados. Si eu fago co triángulo, vou a centralo un pouco máis, se eu fago co triángulo sexa obtusángulo, ou sexa que haxa un ángulo superior a 90 grados, recordade que tanto o ortocentro como o circuncentro sálense do triángulo, mirade que salen cada un por un lado, e a medida que vou facendo o triángulo, bueno, un ángulo máis obtuso e os outros máis agudos, pois se escapan o ortocentro
por un lado e o circuncentro polo outro, non? Sempre na recta. E aparte hai outra característica que vamos a comprobar agora mesmo en directo sobre a recta de Euler, e é que non só o ortocentro e o baricentro e o circuncentro están alineados, sino que hai unha relación entre a distancia do ortocentro baricentro e do baricentro circuncentro. Imaginades cal é? Bueno, xa se ve aí, non? Penso que se ve claramente, non? Móvase como se mova o triángulo en cuestión, sempre están relacionados a distancia do circuncentro, ortocentro e baricentro. Pero bueno, podémoslo comprobar. Entón simplemente temos que coller o segmento entre dous puntos e medir a distancia do ortocentro ao baricentro. Colócome sobre no segmento, botón dereito, segmento, ortocentro, baricentro, vedes? Propiedades. Bueno, pois quero que me ensine o valor, vale? E vou no poñer non sei se poñer, non vou poñer de ninguna cor. Veña. 1,51 a distancia do ortocentro baricentro. E agora vou a dibuixar o segmento do baricentro ao circuncentro. Colócome sobre el, botón dereito, segmento baricentro circuncentro, propiedades, e tamén lle vou a pedir que me diga o valor. Ben, mirad, de 0,76, 1,51. Vamos a ir movendo o triángulo. 1, 2. Vedes? 1, 2. É o doble sempre. Si, o que sei. Si salen fora, salen os dous fora, porque se o triángulo supera os 90 grados, salen os dous fora, non? 1,27, 2,54, vedes? Sempre é o doble, o sea que non só están alineados o circuncentro, baricentro e ortocentro, senón que a distancia do ortocentro baricentro sempre é o doble da distancia do baricentro ao circuncentro. Ben, bueno, pois con isto penso que xa está. Isto é o que tedes que facer, construir e deixar así. Veña, hasta logo.